Que ocorre, don Gelati? Non che saen as contas? Ou non sabes se vendiche suficientes xeados? Que che parece se facemos unha práctica de matemáticas e así o podemos averiguar? E se estás na túa casa, podes nos acompañar. Só tes que coller un papel e un lápiz e a divertirte. Este será un xogo de maxia interactiva que con moi pouco poderás disfrutar dende a casa. Perfecto, don Gelati. Xa que tes o papel, bueno, no teu caso a pizarra, quero que escribas na parte de arriba un número de 3 cifras. As 3 que ti queiras. Se estás seguíndonos dende a túa casa, non tes que pôr os mesmos números que ten don Gelati na pizarra. Úsao a él como exemplo, pero escolle os 3 números que ti queiras. Se che gusta ese número, déixao, pero se non, esta é a oportunidade que tes de cambialo. Lembra, ten que ser un número de 3 cifras e na orde que ti queiras. É o momento de comezar coas matemáticas. Quero que debaixo dese número escribas o mesmo número pero do revés, é dicir, que a primeira cifra seña a última e a última a primeira. Imos agora coa primeira operación matemática. Será moi sinxela, só é unha resta, e tes que restar esos dous números, é dicir, o número máis grande menos o número máis pequeno. É unha boa ocasión para coller soltura e practicar as nosas matemáticas, pero se ves que é moi difícil, podes coller unha calculadora ou a calculadora do teu teléfono móvil e facer así a resta. Agora que xa temos o resultado da resta, quero que volvas a invertir ese número igual que fixemos ao comezo de todo, é dicir, o primeiro díxito polo final e o do final ao principio. Fácil, verdade? Moi ben, con esos dous números que conseguimos, tes que facer unha seguinte operación matemática. Coido que aínda máis fácil que a primeira, pois só tes que sumar o resultado da resta co seu número invertido. Pero esta é a última operación, así que faina de xeito que eu non vexa o resultado. Dalle a volta á pizarra. Agora sí, chega o momento de desvelar cal é o número final. Sin eu ver a pizarra, sin ver o papel que estás escribindo na túa casa, eu sei que despois de todas esas sumas, restas e de darlle a volta a un número escollido ao azar por ti, que puideche cambiar, o número final é o 1089. Certo, don Gelati? 1089? Sí? Pero aínda máis. Eu sabía, dende o comezo, que saería ese número. Tan claro tiña, que se colles o sobre que tes detrás, podes amosar que aí tamén temos o 1089. Moitas gracias e, por favor, un forte aplauso para don Gelati por axudarnos nesta nova lección.